Neste 14 de abril do 2024, como cada ano, a Asamblea Republicana de Vigo convocamos esta necesaria e imprescindible manifestación pola República. Unha marcha chea de xuventude, mozos e mozas, que berramos nun grito colectivo en prol dunha república do pobo e para o pobo. En prol dunha sociedade máis xusta, onde sexamos socialmente iguais, humanamente diferentes e totalmente libres. Só nas rúas, organizadas e con determinación, conseguiremos e seremos quen de vencer a monarquía borbónica, que é heredeira directa do franquismo. Unha monarquía fora de tempo en que todo representante ten que ser elixido libre e democráticamente. Dame medo pensar que despois desta celebración do 14 de abril aínda teñan que vir moitas máis antes de dar o paso pacífico e necesario para que Felipe VI e achegados desalosen o seu anacrónico palacio e se declare dunha vez por todas a República, que no 36 foi golpeada polas forzas franquistas e arrebatada violentamente ao pobo soberano.